Eu son Mario Rodríguez, son actor, neste caso xunto con Eloi, somos os responsables da montaxe da escenografía de Un momento precioso, e por iso estamos aquí hoxe. Eu son Eloi García e tamén sou responsable da montaxe da escenografía con Mario. E bailarín. Son bailarín. No meu caso en particular está guai que tamén que se documente iso, non? Que moitas veces as persoas do elenco, persoas que se presupón que só fan un traballo, digamos, plenamente artístico, fan tamén todo este traballo puramente técnico, de montaxe, desmontaxe, carga, descarga, etc. Aquí en compañías como Elefante Elegante hai veces que se pode dividir, es dicir, hai parte do elenco que non ten que realizar esas funcións, o cal está moi ben, o que hai que ir buscando, non? Pois para que a xente vaya máis descansado, bolo, etc. Pero a realidade, ou polo menos no territorio galego, é que a gran maioría das persoas que integran as compañías de teatro son tamén montadoras das escenografías. Non traballos igual técnicos máis especializadas, pero a veces tamén, incluso. Entón, sí, é unha realidade moi importante, xa que hai que ter en conta que son dous traballos en un, e que para min esa parte de montaxe vai intrínseca a miña parte da profesión como actor. Por que digo isto? Eu cando empecé a facer teatro no instituto, bueno, no colexio, pero máis despois no instituto, nos montábamos sempre a escenografía, entón parte da miña aprendizaxe como actor foi tamén unha aprendizaxe de que hai que montar, de que todos xuntos facemos o traballo antes, de que 4 manos son mellor que 2, etc. Entón, creo que no meu traballo, por exemplo, como actor, representa casi un 60% da miña carreira. E penso que o meu primeiro contrato profesional que tiven dentro do mundo do teatro foi en parte porque sabían que eu tamén sabía montar escenografías. Sí. Pois, pola miña banda, é a primeira vez que teño que facer isto, porque tamén veño da danza E non montar con canal. Non monto nada, só o corpo e xa está. Pero bueno, é unha parte que por unha banda está guai, porque é como preparar o noso propio espectáculo e... É parte, sí. é parte. É como outra parte da performance. A mí mólame, o sea, mólame, sí que é verdade que, pois, eu que sei, noutros espectáculos que fixemos anteriormente, a montaxe, por exemplo, era moito máis dura, e eu actuaba, pero menos, e sí que, se había algún problema importante, ou algunha circunstancia que xeraba moito estrés na montaxe ou que había que solucionar un problema moi grande ou moi pouco tempo ou algo así, sí que recoñezo que é difícil limparte diso para sair a actuar. Por exemplo, en Colombia tivemos aí un problema escenográfico que non se resolveu ata 5 minutos antes de abrir o telón e a mí pesou nos petos moitísimo, pero tamén ten esa outra parte de ritual, de preparación, de recoñecer o espazo, de recoñecer o persoal que traballa contigo, de estar en comunicación directa ca luz, co sonido, o porqué das cousas, porqué hoxe se vai escoitar algo menos, porqué me teño que poñer aquí en vez de acá, porque non se pode colgar o foco aquí, hai que colgalo acá, e todo iso vai formando parte de ti ata no momento que sales a escena xa con todo iso dunha maneira natural. Entón, ten ese lado positivo. Evidentemente, canto máis durmes, canto menos te cansas, canto menos te rayas a cabeza con outras cousas que non sexa a propia performance, está mellor. Pero por quitarlle ese lado positivo, pois a verdade é que a min mola. Sí, mola. É como que comezas a estar xa dentro de toda esta semana que ven agora. Como que xa comezas a estar en contacto co material, xa estás no espazo dende o minuto un rollo, vale, é aquí, é así, entón, como unha vantaxe pequeniña que é como, vale, eu xa estou, agora te veño o resto. O resto, claro, sí. A parte de formar parte dos dous roles, eu creo que fai que estes máis coexionado con todos os equipos que traballan nunha obra, que son moitos. E xa non só na creación, sino tamén nos propios bolos son moitos. Dende a parte de distribución, organización e programación, que digamos que trabaja máis conjuntamente, ata esa parte
de técnica, luz, sonido, escenificación, etcétera, que confluen pois, al final na escena. Pero son todos esos equipos, por exemplo, pois, nos outros espectáculos que eu iba con Manute e con Nacho a montar, non sei, eu xa os considero os meus amigos, sabes? E al final é de pasar tantas e tantas horas e problemas xuntos. Iso creo que sempre é para ben, creo que sempre é positivo. Eu estou actuando e nunca se me vai esquecer que teño que dar ese pasiño hacia adiante porque Nacho subiu a tronera dun teatro solo a colgar un foco para que eu teña ese foco na cara nese momentiño de nada. Entón, xa te sai solo dar ese pasiño de máis, non? Que creo que de outra forma é máis fácil que estés desconectado de toda esa realidade, non? Como chego aquí, tal, fago meu, non son consciente de nada máis tampouco, non? Entonces, Madrugar. Sí. Lo primeirísimo de todo. Sí, aí dependerá moito de onde se xa o bolo, non? De se hai que levar técnica ou non, pois se hai que montar sobre escenografía ou montar, que nos pasa moito tamén, en plan, montar o teatro inteiro, montar os trus, montar os focos, montar os altavoces, montar os cables, e montar prácticamente as sillas, que pasa moito. Claro, entón, digamos que aí empeza o noso día na preparación, tanto, bueno, pues de Laura, neste caso, de Nacho, de decir, bueno, canto tempo pode levar isto? Que precisamos? E en función de eso é madrugar, chegar á nave, por exemplo, ás 8 da mañá, cargar a furgoneta, moverte ao sitio, descargar a furgoneta, montar, durante a mañá, en función de como vaxan as cousas, máis ou menos tempo para comer, ou a hora que se xa o bolo, acabar de montar, si sobra tempo, sempre hai algo que ensayar, sempre hai algo que mirar, calentar, quencer, actuar, un plátano, desmontar, bocadillo de María, que moitas veces nos dá bocadillos para mantenernos firmes aí en la furgoneta, e logo furgoneta, e logo descargar e pa casa. Entón, sí, entón, bueno, hai días que sales de casa antes que o sol e que, por suposto, chegas despois que o sol. Vamos, traballamos máis que o sol. Non máis. Dependida de, bueno, que faz no teatro tanto tempo. E eu, claro, que eu vivín eso toda a vida xa, de teatro amateur, en plan, sempre xa era así. Entón, é que eu creo que non se pode facer en menos tempo, realmente. Sempre como, que faz tanto tempo? Es que o tempo non chega, de verdade, o sea, quero dicir, sempre hai algo que retocar, sempre hai algo... Pero agora estamos no Jofre todo funciona, hai personal disposto, está todo a favor, pero... Hai días que... Pero ainda así, cando estás a piques de rematar, sempre como... Sempre hai algo... 2 días máis, por favor. Sí. Rematar esa nocheciña, ese... Claro. Sempre falta. Sempre falta tempo. Sempre falta tempo. É a cultura do efímero que traballa tanto as artes escénicas, amiga, que se me pone os pelos de punta de falar deso, porque é como unha sensación nómada de facer aparecer algo que está feito para montarse, pero non o parece. Entón, de repente montas unha casa do século XVI con todo e de repente non está. O sea, a min es que eso pareceme casi máxico. Entón, duro na mente, porque claro, levas 5 horas montando e eres consciente de que ao final do día vale levar todo, pero ten que estar mallado, non pode ser algo que este a punto de caerse porque é só para unha foto, non, ten que estar mallado. Hai que montar o mallado, pero logo vai a desaparecer, e é que iso é fantástico. O sea, iso é o máis bonito de todo. Para min, canto máis preparación previa, mellor. En que sentido? Como falábamos antes da confluencia de todos os equipos que traballan para que se faga posible ese feito escénico, o feito da preparación é o que garantiza que todos os equipos traballen na mesma dirección, sin pisarse, pero no momento concreto. É dicir, o primeiro que tens que facer é saber canto miden as bultos, como se va a estructurar a carga na furgoneta, que eso se va aprendendo tamén nestes momentos de ensayo, non? Pero eso tens que planificar, xa dende a creación de escenografía xa Gonzalo pensa que entre nunha furgoneta, claramente. Entón, a carga é o primeiro. Pero logo, ti tens que ter, Nacho xa fai esa preparación técnica en comunicación co teatro, non? Para os planos do teatro, etc. Pero ti, como montador, tens que saber canto mide a tua escenografía, ter ese plano mental da escenografía na cabeza, para saber que medidas tens que transportar ao escenario nada máis chegar. Por que digo isto? Porque a secuenciación que fai un día de montaxe, a ver, voy a recapitular. O da conta atrás, o feito de ter unha conta atrás, de ter un deadline, fai
que ti sempre estés correndo, sempre falte tempo. Entón, para gañarlle ao tempo, pero non perder en meticulosidade, o que tens que facer é unha correcta organización de que hai que facer en cada momento. Por exemplo, nós chegamos aquí, nós sabíamos o que íbamos a facer antes de baixar da furgoneta. Sabíamos que Nacho iba a baixar con eles, que Nacho iba a transportar as medidas que eu lle din da escenografía para poder empezar a facer colgar os focos, etc, etc. Sabíamos que simultaneamente íbamos a estar descargando, que cando ele acabara eso íbamos a medir e poner el suelo, que mentres nos facíamos eso, ele iba a pachear, etc. O que temos que facer é unha planificación do que hai que ir facendo en cada momento para que os equipos vayan traballando conxuntamente para chegar unha hora. Nacho sabe canto tempo necesita, eu sei canto tempo necesito, e así sempre como que vamos durante todo o día, vas mirando o reloxo, e ainda que falten 6 horas, ti sabes se vas dentro do tempo ou fora do tempo. E eu creo que esa é a clave, a organización. Fai pouco fomos a Fetén, e en Fetén tiñamos moi pouco tempo contra. Entón, unha gran organización para non ter que parar a pensar fixo que pudiéramos recortar casi 2 horas de montaxe. Entón, organización, comunicación e traballo previo de estudiar o que tes nas mans. Para min sí que creo que os oficios invisibles, xa non só do montaxe, no? Pero os oficios invisibles das artes en xeral, pois os equipos técnicos, os equipos de producción, os equipos de xestión, o persoal de limpeza, as persoas de carga, unha infinidade de equipos, creo que sí que se invisibilizan moito realmente para a importancia que teñen no resultado final. Refírome, o día que non se escoita ben o espectáculo é un moi mal bolo, pero moi mal. E da igual o que fagamos nós. Se non se escoita ben, va a ser moi mal bolo. Entón, todos esos oficios traballan na sombra porque lles gusta tamén, moita xente lles gusta aportar dunha maneira anónima a obra de arte, pero sí que creo que está guai poñer no foco tanto a nivel presupuestario, organizativo, de valoración, todas esas necesidades. Pois decir, vale, quero levar espectáculos que leven unha gran montaxe, pero non lles vou a dar o tempo de montaxe. Non podes levaros. Quero espectáculos que leven moito montaxe, pero non hai entrada de carga. Pois non podes levar o camión da Panorama, non podes levar un trailer, non podes. Entón, ese tipo de cousas, canto máis se teñen en conta, máis fácil e mellor parada sale a obra de arte final. Sí, porque ao final unha obra, sexa do calibre que sexa, é como un ecosistema. Exacto. Entón, se flaquea a máis pequena zona do ecosistema, xa foi, tarde ou temprano, vai todo para baixo. Claro. Entón, como que ese punto de xestión, planificación e de consideración de todos esos pequenos grupiños de xente, de sectores que participan e que son, ao final, non é só a compañía como tal, director, actores e actrices os que o xeran todo, é como si nos facemos o espectáculo, pero hostia, sen toda a xente ao redor é imposibilísimo, o sea, no, claro. Son exactamente ou máis importantes case que compañía. Sí, eu non defendo que haxa que facelo todo, porque sí que a precariedade que estamos vivindo tamén, que sempre se viviu neste sector, fai que ao final haxa xente que está facendo todo. Pois a directora da compañía ademais é a produtora, ademais é a escenógrafa, e aínda por riba é a cociñeira porque lle fai a cena aos actores, porque non defendo eso, porque claro que non, hai que abogar polo outro, pero sí que vindo de esos orixes, sí que está ben telo en conta, está ben que teñas en conta todo o que hai ao teu alrededor para poder traballar nesa consonancia. Entón, bueno, sí que se valora moito cando, pois no noso caso, non? Cando o teu director ou a directora montaron todas as escenografías que fixeron antes, notase un montón cando non montaron con a escenografía e non saben o que costa ou a paliza que é. Entón, claro, en ese sí que se valora. E na miña parte profesional creo que eu que son actor, considero-me actor a nivel personal de estilo de vida, creo que son actor, punto. O meu me costou, pero
pero creo que todo o demais é parte de ser actor tamén. En plan, son montador, son actor, son quasi técnico, pero é parte para min de ser actor. Entón, bueno. Daríamos consellos que me daría en calquer ámbito que traballa, paciencia, planifica, ainda que logo Todo se que tuerza. Exacto. Ainda que todo vaya fatal, un punto é haxe que replanificar. Planifícate mínimamente, vai con calma, concentrado, agora estás para isto, única e exclusivamente, xa logo facemos o seguinte. Un pouco eso, pero para todo na vida. Entón, Eu diríalle que non se agobie, cas cousas, pero que si as pense a hora de traballar, digo, os meus consellos xa non digo a mí mismo, pero a hora de traballar non te agobies, pero si pensa, ten un plan, ainda que logo teñes que cambiar. Pensa en como vas a estruturar o traballo, que é o que hai que facer, e logo vai facendo, sin agobiarte. Outra cousa é non deixes de traballar e non deixes de traballar.